Os premios PEL da Deputación da Coruña baten récord de participación. A institución recibiu 145 candidaturas na 8ª edición destes galardóns, que repartirán 80.000 euros entre as mellores iniciativas empresarias da provincia. A 8ª edición dos Premios PEL consolídase como a de maior participación dende a creación destes galardóns impulsados pola Deputación da Coruña. O certame pechou o prazo de presentación con 145 candidaturas, unha cifra que confirma o peso destes premios no recoñecemento ao emprendemento, á innovación e ao desenvolvemento económico da provincia. As empresas participantes competirán en 4 categorías: mellor iniciativa emprendedora, mellor traxectoria empresarial, territorio sostible e proposta empresarial singular. A Deputación destinará un total de 80.000 euros aos premios, cunha dotación xeral de 20.000 euros para cada categoría, aínda que as bases tamén contemplan a posibilidade de conceder accésits. Os nomes das iniciativas premiadas daránse a coñecer o vindeiro 19 de xuño nunha gala que se celebrará na Coruña Estudo Inmersivo na cidade das TIC da Coruña.